O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, mantivo un encontro con representantes da Xunta Directiva da Asociación de Empresarios de Ribeira, na que lle anunciou a intención do organismo provincial de dar inicio aos trámites para a redacción do proxecto de ampliación e mellora da estrada provincial de P7310, que servirá de enlace da autovía do Barbanza co novo parque empresarial, proxectado para a zona de Pedras Vermellas, no límite dos concellos de Ribeira e Pobra do Caramiñal. O propio González Formoso trasladoulle aos directivos da patronal ribeirense que só resta acometer a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal por parte do Concello para iniciar así xa o proceso de expropiación. Estamos pendentes única e exclusivamente de que o Concello aprobe definitivamente a modificación puntual que ten que ver coa ampliación do polígono e nese momento nós iniciaremos as expropiacións dos terreos para ampliar a carretera que ten unha plataforma de 6 metros actualmente, con 2 carrís de 3 metros, e pasar xa a unha carretera que permita o tráfico pesado de forma cómoda. Dende a patronal ribeirense agradeceron este anuncio, que permitirá mellorar a principal vía de acceso ao novo polígono. Darlle as gracias porque todo isto empezou hai casi 2 anos con Vilas, no cal lle pedirenos unha reunión co presidente da Diputación para trasladar un poquinho a demanda desa carretera que pertenece á Diputación para que, digamos, a Diputación se fixera cargo o máis antes posible para poder tela cando xa o polígono estuvera entregado. A Deputación da Coruña conta cun orzamento duns 900.000 euros para acometer esta obra. A actuación contempla a ampliación do vial ata os 8 metros dende o seu punto inicial, ata o enlace coa autovía, coa construción tamén de 2 rotondas para facilitar o tránsito de vehículos, especialmente camións, que se dirixen ao novo parque empresarial.